O Concello de Ribadumia alcanzou o pasado día 31 os 0 casos activos por Covid-19, unha cifra que aínda se mantén 5 días despois. A vila supera os contaxios tras registrar máis de 80 casos co brote xurdido na residencia do Musví o pasado mes de outubro. O dato é a mellor noticia para comezar o ano. É unha noticia importante, xa é unha noticia que, bueno, pois dende o 31 pois vimos mantendo, bueno, pois este número de casos, non, de 0. E a día de hoxe pois sigue sendo pois este número, non? Polo tanto, bueno, eu creo que é unha boa noticia para Ribadumia, é unha boa noticia para todos os veciños, empezar o ano con 0 casos. Dende o Concello sinalan que a clave desta situación está no comportamento individual da veciñanza. Eu creo que non hai clave. A clave, en moitos casos, é a sorte, non? E despois da sorte, pois tamén é certo que é importante que se tomen esas medidas que, bueno, que dende fai meses nos veñen aconsellando as autoridades sanitarias. A pesar dos bons datos, dende o Concello seguen apelando á responsabilidade. Ser prudentes porque, bueno, esta enfermedade é moi perigosa e, bueno, sabemos que hai concellos ou que pode haber provincias que ao mellor tiñan 0 casos, que tiñan unha incidencia moi baixa e que, pois, en breve, pois, se multiplica, non? Por lo tanto, eu creo que temos que seguir apelando e concienciando aos veciños para que sigamos mantendo a mesma calma. Eu considero que aquí en Ribadumia que os veciños en xeral están a facer as cousas ben e, polo tanto, temos que animar a que sigan nesta mesma línea. As ceas e as reunións familiares das últimas datas poden incrementar o número de positivos, unha situación que temen nos concellos. Máis que medo, hai un certo respeto, non? E hai unha certa prudencia. Pero, como dicía antes, percibín na veciñanza daqui de Ribadumia que hasta eran cautelosos á hora de xuntarse con familias e con amigos, non? Eu creo que se están a facer medianamente ben as cousas. Dende o goberno local non teñen constancia de que se rexistrara ningunha sanción por incumprimento das restriccións durante o Nadal, un comportamento que agardan que se manteña para que a situación volva á normalidade.